fese no Concello. Eu sei que é a miña opinión e sei que é a mesma. E hubo compañeros seus que fixeron manifestacións, a verdade, que as que dixen que estaba totalmente de acordo, porque tiña coherencia. E coincidía totalmente con él. Pero que me diga, que vostede nunha reunión da comunidade me diga Teresa, ti que vas a votar? Como? Non, non existe. Que pasa? Que interrompeu o presidente da Xunta dicíndolle, señor Moledo, vai vostede a preguntarnos a nós cal vai ser a intención do noso voto o día dese futurible. O seu compañeiro estuvo moi acertado, que foi o seguinte. Vou a decir o que... Podo contestar? Non, pero déxeme que acabe, por favor. Logo, vostede despois argumente o que queira e creo que está claro. O seu compañero dixo textualmente que o caso estuvimos, que había que ir a tratar esa prórroga, que me corrixa a señora González se me equivoco, que eu tamén me pode fallar a memoria, que había que ir a esa negociación dicindo que vai cambiar na relación mancomunidade, empresa, xestión de residuos, para que nós podamos conceder unha prórroga. Todavía, vostede sabe, a prensa dixo, que supoño que a prensa di o que lle transmitiron, non sei que non trasladou. Eu que sei que a día de hoxe tive unha xuntanza de alcaldes por outro tema e eu preguntei por isto. A día de hoxe non sabemos si se vai, non sei se tuvo a xuntanza, sabe que quedou o novo presidente, Marcos Saínte, e quedaron en ir a unha reunión coa empresa. Eu a día de hoxe creo que non se celebrou esa reunión. Entón, como sabemos que vai haber esa prórroga se todavía non se celebrou esa reunión para que sexa o novo presidente, que é o alcalde de Carnota, que sea o novo presidente o que vai a esa reunión, se quere ir acompañado por os saíntes, se ofreceu nesa reunión? Eu sei o mesmo que vostede estaba ali comigo, e coa señora González Barco representando a Lousame. Iso que se tratou, non sei nada máis. Eu xa lle dixen que o meu estilo, o mellor é un estilo equivocado. Eu de rumores nunca vou falar. Eu, cando constate, me digan, e máis eu lle digo sempre aos meus compañeros de traballo, nin pensar, nin creer, nin supoñer, senón comprobar. Cando eu sepa iso, eu o traslado. E senón, pois ese tema digo, tampouco non teño información, e a trasladarei. Esa información que eu teño. Nada, contaste. Eu ali, nesa xuntanza, non lle pedín o seu sentido de voto de nada porque non se podía votar. Eu que lle pedín que me gustaría saber o que opinaba vostede sobre que se ampliara a concesión 5 anos máis do contrato. Foi o que lle pedín. O presidente, na presidencia naquele momento, non actuou como presidencia tal cual, porque ali falaba, cando se dirixía unha pregunta á presidencia da comunidade, falaban outros membros do Partido Popular que estaban aí sentados a tu lado, como podía ser. A ver, ahora, perdóneme, que ahora me perdín. Ahora está vostede querendo que eu me posicione sobre o comportamento do presidente na xunta? Non, estou ponendo en situación o que eu lle dicen ali a vostede. Eu non lle pedín que me dixera o seu sentido. Pero non lle estou recriminando, estou lle dicindo que hai sitios para onde é cada espacio, cada xunta, cada reunión, para que é cada unha. Vostede se dirixeu a min e me dixo, Teresa, ti que vas a votar... Non dixo votar con a votar nada. Hombre, usted mire a grabación. Mira, que hai grabación de audio, pois aí enseñarei a grabación de audio. Sí, pero que eu sei perfectamente lle interrompeu o presidente que iba a lle contestar eu. E díxeme, Teresa, non, díxeme así, vamos a ver, estamos na Xunta de Mancomunidade. Isto, se quere vostede preguntar, será no Concello, non nos vai usted preguntar a nosa intención de voto de cada un de nós. Pero non intención de voto, é saber a consideración que tiña vostede a que estaba falando ali, a que se ampliara 5 anos a concesión. Mira, para rematarse este tema, eu lle contestei, empecé a contestar, lle dixenlle, vostede coñece perfectamente porque falamos desto moitas veces. Coñece perfectamente. Porque eu creo que ali estábamos... que eu empecé a minha intervención dicindo que eu non iba ali a defender a postura do BNG. Sí, claro. Iba a defender a postura... Vostede fixo a súa manifestación pública, estuvo moi ben. De feito, eu dixen, carai, ao pé da letra o que eu manifestei onte, me parece genial, foi constructiva a reunión, alegro-me moito, de verdad, alegro. E sei que lle gustaron as nosas intervencións en moitos aspectos, en outros non lle gustarían tanto. Hombre, en outros tamén, eu dixen ali.
o dixen que había que ser ese ideólogo que vostedes decían, si se levanta hoxe e ve o modelo que el programou como se está levando a cabo, volvería a morrer. Pero eu quero retirar que non lle piden o seu sentido do voto. Quería saber o que opinaba vostede a que se falara. Pero vostede non sabe o que eu opino. Pois eu podo saber o que vostede Pero que opino que opina, pero que estemos falando de un contrato pero usted me pregunta, usted me pregunta a mí aquí o que eu opino. E eu lle digo aquí. E o que eu opino que nas condicións en que se están facendo as cousas, pois, se non eles, nesa negociación que van a facer, onde se vai a reunir o novo presidente con FCC, a ver que cambios proponen, e logo decidimos entre todos. E a maioría será a que decida, non é así, secretario, que a parte, señora secretaria, que a parte o foi tamén na comunidade. Estamos en democracia para ben e para mal, eu podo decir ali, e o digo sempre, e a parte, vostedes asisteu e os seus compañeros sempre dicen o que eu penso. E son bastante, como me cabrea bastante, perdón por a expresión, son bastante incisiva e a veces parece que estou enfadada, non? É que me apasiona o tema porque me enerva. Entonces, lles pido solidaridade e a pedín tamén ese día con o noso concello a todos os demais, porque saben que o fago reiteradamente. Entonces, a miña opinión é de sobra conocida por usted e non é ali onde a teño que manifestar naquele contexto en que estábamos todos. Terei que decilo cando me toque pronunciarme sobre ese tema. Si considero que non, direi que non, non se preocupe. Este seguro dele. E se me parece que sí, direi que sí. É que non sei o que falou vostede na xunta, é unha asamblea. O mesmo que falamos ali. Ou a vostede na asamblea, pouco vin falar sobre o tema da conferencia. É que eu non teño que ser a portavoz. De dar a súa opinión. Por iso foi a miña pregunta hacia vostede, si estaba conforme de se non lle demos nota, non nos enroquemos deso porque estamos aburrindo hasta esa mosca que estaba por aí, que é a mosca plenaria. É que acho moi difícil. E non chegamos a ninguna conclusión. Vostede sabe cal é a miña opinión, me pode preguntar aquí as veces que queira, se non está clara. E todos os que están na xunta, cando eu non son des que estou, que permanezo calada, a veces me teño que forzar para estar calada, xa o sabe vostede, se aprende co tempo, tamén hai que saber calar e que ser prudente, pero sempre manifesto a miña opinión ante calquer órgano que se reúna e eu tiña que dar a miña opinión. Si estou de acordo, pero temos que dar a todos, e o presidente que modula ali. Empezaron dicindo, non foron, non sei, sí que sei quen foi, pero empezaron dicindo na reunión previa que había un proxecto xa para prorrogar, pero que xa elaboráramos un proxecto para o futuro, pero ese proxecto non está elaborado, entón lle contestamos todos, pero ten que falar o presidente, non vamos a falar todos ali a vez, falar o que nos representa, dicindo que non existía ese proxecto. Entón, como vamos a falar dele, como vamos a, se non está feito? O de viabilidade, non está. Entón, vamos a... Usted pregunte o que considere, pero... eu quería que cada sitio o que lle corresponde. E despois, gustaríame tamén saber por que o Partido Popular deste Concello non acudeu á manifestación. Moi boa pregunta, porque mire, lle iba a contestar sin preguntar. Pero non, digo, non, porque senón estou insistindo. Porque non foi comunicada esa reunión. Non sei se a nova secretaria, a mí tamén me chocou. De feito, cheguei e preguntei, mandei un WhatsApp a concelleira e dixo que non foi convocada. E manda, o sea, eu xa fixen a xestión para denunciar, o sea, decir, oye, non foi convocado todo o mundo. Era unha concentración que se fixo a través dunhas plataformas que eu impliqueime... Non, tiña que estar representando o noso Concello, igual que estaba a señora González Vargo, igual que estaba vostede, tiña que estar a representante de aquí, do noso grupo, non foi convocado. Noutras ocasións sí, pero nesta ocasión non. Eu, a ver, así, é certo que lle mandei, cando unha pasada... Tiña que vir á asamblea, co cual... Cando unha pasou... Pero cal é a súa pregunta? Porque igual entendí mal, estou contestando... Non, porque chocoume que non houbera ali nadie do Concello do Partido Popular cando estaba o Concello do Son, cando estaba o de Noia... Pero nadie, en donde? En Noia, na concentración que hubo polo asesinato do... Perdón, estaba lle entendendo, adianteime, teña razón o señor Paradela cando me dicía que te adiantes na resposta, é verdade, que ven no gen. Perdone.
Estaba lle contestei porque non había nadie do noso grupo nesa asamblea, porque non foi convocada, foi un erro, vale? Eu tampouco penso que haxa ninguna trama para que Pero non... que non sei de que asamblea fala, eu estou falando dunha concentración, Sí, pero eu estou dicindo que estou aclarando o que lle contesté. Como estábamos falando da mancomunidade, pensei que me iba a preguntar por que non estaba ningún representante do exame, do grupo... Vale, perdone, disculpe, pero así tamén non aclarei. E tamén a secretaria que acaba de chegar, pois pudo ter ese despiste ou non chegou como non ocasións ten pasar. Vale, vamos ao outro. Por que non había ningún representante do Concello en donde? Na concentración que houve en Noia polo asesinato homofóbico de Samuel. Estuvo o Partido Popular de toda a comarca e tocoume que non houbera ninguén do... Pois por algunha razón sería ese día que non poderíamos, porque senón nós non nos caracterizamos por non asistir a ningún tipo de manifestación que sea xusta. É que a verdade é que... Pero vostede veu tamén a manifestacións que fixo o pai da persoa fallecida? Eu solamente tiña que decir, eso digo a nivel personal, non político. Cando a leí, dixen, chapó por este pai, que non quere bandeiras. Non quere ningún tipo de utilización e, bueno, todo que, mira, suscribo todas as letras unha a unha do que dixo ese señor. Eu tamén os suscribo. Me emocionou lelas. Eu tamén os suscribo. Podo yo dicir que tamén os suscribo. Vale, pues entonces estamos de acordo no básico. E non se cuestione ninguna operación maquiavélica de porque non fomos a manifestación porque non hai, Nada máis fixéramos aquí o día, non fixéramos na foto público. Foi outro día. Alguna cousa máis? Ben, moitas grazas por el sentido de que nos colaboración.